estar moi ben cando hai manifestacións en todas as cidades de Galicia. Eso sí que creo que é importante considerar por parte da poboación, por parte de nós. Eu considero como calqueira, que algo logrado neste país, como é unha sanidade pública que cubría absolutamente a toda a poboación, con moi bon nivel de calidade asistencial e moi bon nivel de profesionais, que ademais era o máis barato da Unión Europea, se o consideramos o que custa por habitante, pois está correndo peligro, con motivo dunha crise económica que ben certo é que a hai, e polo tanto tamén temos que ser conscientes de que hai que aplicar políticas de aforro tamén na sanidade, pero dende logo cunha idea de preservar o servizo público como sexa. Cousa que vivido que o goberno da Xunta neste momento e o que se di que vai a ser o goberno do país teña en mente, porque coa excusa da crise económica podense desmantelar moitos servizos públicos, como xa se está vendo coa sanidade e coa educación, pezas fundamentales para a poboación, a unha poboación determinada, como é a poboación no noso país. Ben, eu estou aquí como un integrante máis dos servizos de rehabilitación, donde digamos que eu máis que falar do que pasaría con il si sucede o que parece que vai suceder claramente según o que acabamos de escoitar do señor Santalices, pois como vai haber un decreto distinto aquí que o que organiza a sanidade no resto das áreas. Máis que decir o que vai suceder